é para ti un parque natural? Os parques naturais de Galicia son espazos de gran valor ecolóxico que destacan pola súa biodiversidade. Eses lugares onde o verde se estende ata o horizonte. Un parque natural é unha área non modificada polos seres humanos que contribúen á conservación de especies protegidas. É recordatorio de que a natureza ten o seu propio ritmo, unha xoia que deberíamos cuidar e respetar. Os parques naturais son espazos protegidos pola lei para conservar e garantir a súa biodiversidade e o seu ecosistema e os seus paisaxes. É natureza, é historia, é vida. En resumen, é a zona zen da natureza. Como podemos axudar a súa conservación? Sendo viaxeiros e non invasores. Non verter nos ríos e fontes, camiñar sempre polos espazos sinalados. E terceiro e moi importante, non molestes os animais. Nin para un selfie, nin para ver se o xabarín corre máis que a ti. Porque xa te adianto, corre máis! Levemos sempre o lixo con nós. Non arranques nin flores nin plantas. A educación ambiental tamén é crucial. Todos debemos colaborar para cuidar a natureza. Borso de su futuro. Se aprendemos dos erros e traballamos xuntos, podemos recuperar estes lugares maravillosos. Porque a natureza non só é maravillosa, é necesaria. Cuidando dela, cuidamos de todos. E recordando que temos que protexer aquelo que a terra nos deu, e que fai que vivamos un lugar irrepetible. Porque a natureza non precisa héroes, senón guardiáns. Queremos que este sitio siga sendo un paraíso, pero depende de todos nós. Se alguna vez necesitas desconectar, este é o sitio ideal. Porque se coidamos a natureza, ela coidanos a nós.